vai, vémonos agora. Hasta logo. Non entendo nada, era Andrés. Di que está el só agardando, pero onte cando falaba con el díxome que viñan dous. Hola, Andrés. Que tal? Como estás? Estamos. Bos días. Bueno, te dixeme acompañado e veño acompañado. Veño acompañado da que a miña compañeira de viaxe. Unha cámara, tens fotógrafo? Unha cámara, son fotógrafo, son. Estás preparado para vivir unha experiencia única? Eu confío. Non sabes onde imos, claro. Ah, non, nin idea. Vai che encantar. Imos a Lugo. Un bosque en Lugo, vamos, está perfectamente acotado. Un bosque de Lugo no que hai unha illa. Xa pasamos Lugo, Andrés, e agora temos que coller a saída que vai a Sarria. Eso me dixeches, eu non sei onde vou, o sea que... Imos ao Corgo, vai. O Corgo, eu estou co mapa. Ti coñeces moito Galicia polo traballo de andar todo o día dun lado a outro, pero mellor non paras a gozar dos sitios e a descubrir novos lugares. Non, ao final vas coas prisas, vas tes que ir a tal sitio e... A mí te Galicia que descubrir. Baixamos e respiramos un segundo. Vai. Creo que me vou sentir hoxe un pouco só, porque ti estás aí con... Eu voulle chamar Carolina, porque... Veña, Carolina. Imos coñecer a Norman, que vai ser que nos vai descubrir ese bosque tan especial, ou por aí ou pola auga, escolle ti. A casa de Norman está aí ao fondo. Vela. Sí. Bezo a vela. A casa grande da fervenza. Carai, a casa... Dúas casas. Tes fame? Algo comía. Hola, Norman. Hola. Como estás? Estamos no Corgo, a canto de Lugo. Estamos aproximadamente a 13 km de Lugo. Onde almorzaches onte, Andrés? Pois en un sitio bastante menos bonito que este. Mentres ti estás aí co Carolina, eu vou almorzando, vale? Ni me lembraba do nome. Carolina. Nunca volvades a almorzar como fixemos antes de pasear polo bosque, porque non dan ganas. Pero agora hai que queimalo. Este bosque incita paseo, moi plano, ven xente maior, incluso, a xente incluso casi cos carros dos nenos, é un bosque moi plano, moi paladeira, camiñas, é moi suave. Estamos a unha hora de Coruña, unha hora máis ou menos e pico de Santiago. A ver, este é un bosque de anegación, o río barre todos os anos 2 ou 3 veces e aquí temos lagoas baixo carballos de 300, 400, 500 anos. Non hai ningún outro sitio en Europa no que poidamos ver isto. Isto é un bosque inundado ou inundable non por casualidade. En só 10 pasos pasamos da metade do bosque a metade do río. E no inverno a auga chega arriba e todo. Pero moito ten que subir para inundar o bosque. Sí, moito, pero comentaba antes que pasamos dun caudal de 10 metros cúbicos a 1000. Iso son 3-4 metros. Es decir, aquí estaríamos... Sí. Andrés, queres probar auga? Bueno, pero... Está... Está fresca. Está fresca. Nin bueno, nin fría. Choveu moito. Pero con día que vai... Andrés, ti naciches para remar. Pues nacín para remar. Ti mira o bosque inundado do Corgo o que agochaba, Que gochaba, sí. Que non lo iba a decir, esta mañá en Limbo Naval. Non haberá outro día da tua vida que esteas en Santiago sen saber que facer. Non, se é un sitio onde vir.
Penso que Andrés está a piques de cambiar a súa Carolina por unha de carne e oso. Facede vos o mesmo. Descubride e gozade bosques como este e lugares increíbles ben preto da casa. Vémonos na seguinte.